Son moitos os motivos polos que os veciños do Corrillo se opoñen á instalación dos depósitos de gas nesta parcela. Os principais refírense aos riscos relacionados coa seguridade. Lembran que se trata dunha zona de ocio nocturno, onde se rexistran pelexas e actos vandálicos con frecuencia. Que esta zona tiene tres riesgos añadidos. Uno es que es una zona de ocio nocturno donde se producen frecuentes peleas, la última el domingo de las fiestas de Boiro alrededor de las 10 de la mañana, que acabó aquí en esta finca y a la cual se tuvieron que desplazar 4 coches de la patrulla de la Guardia Civil y 4 de la policía local. También es una zona de afluencia de muchos rayos y en este edificio colindante cayó uno, con el precedente de marzo del 2013 en el que se quemó en la planta baja un negocio. Outra das razóns aducidas polo colectivo refírese á existencia de varios pasos de servidume na parcela. De chegar a instalarse os depósitos, din, son moitas as fincas que quedarían sen servizo. Esta finca tiene dos pasos de servidumbre y por la que los vecinos, los propietarios de las fincas posteriores pasan con sus maquinarias provistas de gasolina. Entonces no entendemos cómo el ayuntamiento sigue sin aparejador y sin arquitecto y no da una solución, no valora el proyecto presentado por la empresa y puede definir si es lícito esta ubicación en el centro urbano. Tras presentar alegacións tanto na Xunta como no Concello, os veciños agardan que as administracións teñan en conta os seus argumentos á hora de autorizar este tipo de instalación.